Coincidindo co Día das Artes Galegas 2025 dedicado á figura de Isaac Díaz Pardo, o Museo de Belas Artes súmase a esta efeméride con unha exposición temporal, a gran exposición temporal do ano, que titúlase A barca de Caronte, a travesía vital de Isaac Díaz Pardo, comisariada polo seu fillo Xosé Díaz Arias e en colaboración co equipo técnico facultativo do Museo de Belas Artes da Coruña. O proxecto museográfico correrá a cargo de Xosé Luís Rei Barreiro. A exposición reúne cerca de 150 obras que proveñen na súa meirande parte da colección atesorada pola familia Díaz Pardo, a que se unen pezas de outros prestadores, tanto privados como institucionais, o Concello da Coruña, o Museo de Pontevedra, a colección de arte Abanca, a Fundación Lixoane, a Fundación María Xosé Jove e a Real Academia Galega. Así mesmo, o Museo de Belas Artes aporta á mostra as obras de Isaac Díaz Pardo que forman parte da colección permanente. Estará aberta hasta o día 14 de decembro de 2025 e conta co impulso da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Esta é unha exposición que vai a tratar dunha travesía. É a travesía que fai Isaac Díaz Pardo desde a arte hasta a industria. Por que lle puxemos a barca de Caronte? Porque Isaac pintou dos grandes cadros co tema da barca de Caronte. Nós o que fixemos é usar a barca de Caronte como unha metáfora, como unha alegoría desa travesía que fai Isaac desde a súa primeira profesión de pintor ata a súa profesión que é a de ceramista, diseñador industrial e, sobre todo, a de dinamizador cultural. A exposición consta de 5 seccións que van a explicar perfectamente esa travesía. A primeira é a pintura. Isaac foi un pintor de éxito nos anos 40, pero hai un momento en que deixa de pintar e se pasa á industria. A segunda parte da exposición é a industria que monta en Sada, no Castro de Samuedo, donde el empeza a apartarse da pintura e empeza a facer os deseños cerámicos, a montar o seu laboratorio. En 1949 empeza xa a fabricación industrial. A terceira sección da exposición é o encontro co exilio. No ano 55, o mundo do exilio argentino o chama. En decembro do 55 fai unha exposición no Centro Galego de Bos Aires e ali toma contacto cos grandes intelectuais e artistas que estaban exiliados en América. En especial con Luis Oane. Luis Oane vai a ser un personaxe fundamental no que lle queda da súa vida, porque con el vai a montar todos os proxectos que se van a emprender en Galicia, non? A cuarta sección é o Laboratorio de Formas de Galicia. Esa entidade que Isaac e Seoane montan para orientar teóricamente, filosóficamente, todos os emprendementos, tanto diseñísticos, como culturais, como industriais. A última sección da exposición vai a ser Sargadelos, é o culmen da obra industrial de Isaac, é onde toda a filosofía, toda a teoría, as ideas que tiñan de como había que facer o deseño en Galicia se van a materializar na empresa que é Sargadelos. A exposición de Isaac Díaz Pardo que acabamos de inaugurar ten moita relación tamén coa colección do museo, non? O propio Isaac vai a depositar unha obra, un nu, que está exposto na Sala 5, que se está presente na colección desde o primeiro momento.
pero nos últimos anos, sobre todo a raíz do legado de Luís Soane no museo, a colección do museo medrou moito en todos estes autores dos renovadores, como Carlos Maside, Colmeiro, Laxeiro, autores que foron importantes na vida de Isaac Díaz Pardo, que foron fundamentais no desenvolvemento do Laboratorio de Formas, no desenvolvemento de Sargadelos, do Museo do Carlos Maside, e pensamos que esta exposición axuda a contextualizar toda esta parte da colección da segunda metade do século XX e que é unha oportunidade para visitar a exposición, para ter esta relación entre a exposición temporal e a colección do museo. O museo conserva unha importante colección dos sargadelos do século XIX e que foi referente da recuperación deste novo sargadelos do século XX e tamén se establece unha relación entre eses dous momentos históricos, o primeiro sargadelos e os sargadelos da segunda mitade do século XX.